Bueno, hola, boas tardes. Nada, este vídeo era máis que nada para despedirme, porque creo que todo o mundo merece que me despida de vós, sobre todo os estradenses, dos compañeiros. Nada, que sepades que para min é un orgullo, foi un orgullo e será sendo un orgullo, pois sentirme como me sentín aí na estrada. Estes 8 anos, para min a verdade foron un privilegio, un gusto, quédase un jodido por marchar, pero bueno, ás veces son decisións que hai que tomar e nada, simplemente eterno agradecemento a todos polo que fixestes máis fácil, polo que me quixestes ao vosso lado, polo que me alentastes, polo que, en general, por todo. Para min foi un honor e aquí tedes un aficionado máis alá onde vaiades e que se vos quere moito e nada, un saludiño a todos e vémonos nos campos. Bueno, marcaba Brais Abelenda, sí. E non vos perdades este tanto de Brais Calvo. Ou de... Bueno, xente, moitas gracias por vir, estuvestes de 10 como sempre. Eu contentísimo de marcar e de estar, sempre, xa sabedes, para axudar no que faga falta. Ola Brais, como non podía ser de outra forma, aquí estou para acompañarte como levo facendo todos estes anos e seguirte de campo en campo de fútbol. Hoxe termina o teu camiño no estradense, pero quero que sepas que eu vou estar apoiándote en cada decisión que tomes, tanto dentro como fora dos terreos de xogo. Quero que sepas o moito que vales e a gran calidad que tes e ojalá poder seguir disfrutando dela por moitos anos máis. Estou moi orgullosa de ti, de todo o que conseguiches, de como eres, e o máis importante, que te quero moito. Hola amigo, que te vou a decir? A nivel personal xa son moitos anos, non che... Creo que xa sabemos todo un do outro e... Iso sí, o que a nivel deportivo que che teño que dar é as gracias. Porque ao final foches a persona que empecéi, foches a miña axuda nesos primeiros momentos no estudiantil, tuvamos a suerte de seguir xuntos hasta o estradense e, ao final foron 7 anos nos que disfrutamos un do outro, foches o meu apoio, falo xa a nivel de grupo, a nivel de moi personal, e pois quería darche as gracias por todo o que fixeches por min, directa e indirectamente. Hola, aquí estamos, as túas fieles seguidoras. Estamos moi orgullosos de ti. Fixeches que disfrutáramos moito véndote xogar desde ben pequeno. A abuela vaiche dicir algo. Hola, Brais. Queroche dicir que foches e eres o millor. Ainda me acordo moito de... Ainda non tiñas 3 anos, xa xogábamos os dous á pelota. Quérote moito. Querémoste.